Hai unha voz generalizada de que Rosalía era unha muller triste, amargada, todo o contrario. Unha muller que non tuvo nenez, todo o contrario. Vostedes, é que a Rosalía realmente está sin descubrir. Tentar redescubrir a historia das mulleres supón, ás veces, encaixar as pezas dun quebracabezas formado polas impresións que foron deixando tras de sí noutras persoas. Algunhas trayectorias ficaron no esquecemento, porque ao feito de ser muller sumouselle a emigración e a longa noite de pedra do franquismo. Viaxamos á vila de Padrón, a Casa Rosalía, para coñecer a quen foi durante moitos anos a súa cara visíbel, Maruxa Villanueva, actriz, cantante, galega e vítima da emigración. Pois recordo perfectamente a primeira vez que vin a esta casa, que foi cando coñecín a Maruxa Villanueva. Eu era un escolar, ainda era moi noviño, tería 12 ou 13 anos, e vin con dous amigos máis de Padrón ver a Casa Museo. Creo que recordo máis a figura de Maruxa Villanueva que a propia Casa Museo, porque causou en min un moi forte impacto, non? Porque na visita que fixemos, insisto que éramos uns escolares, ela acompañounos moi entregada á causa de explicarnos esta casa, non? Esa foi a primeira vez que a coñecín, despois volvín varias veces, non? Pero a que quedou na miña gravada para sempre nas miñas lembranzas foi esa primeira vez. Pois conocina no ano 1972, recén chegada aquí a Santiago co meu marido, entrei en contacto co Dr. Xisto Seco, daquela era presidente da fundación desde facía moitos anos, e da man de Xisto coñecín a Maruxa Villanueva aquí nesta casa. Maruxa Villanueva era a guardesa, a maestresa, a gobernanta, pero calquera destes nomes non nos parecía suficiente, porque ela realmente era a alma de toda esta casa, era Maruxa Villanueva e punto, Maruxa Villanueva. Mais, que se agochaba detrás dese rostro? Que vida ocultaba aquela muller que recitaba poemas de Rosalía e recibía con paixón os visitantes da Casa Museo? Carballeira de San Xusto, carballeira da enramada. A trayectoria de Maruxa Villanueva realmente non é diferente á trayectoria de outras moitas mulleres. Sabemos que todo o acontecer da humanidade contouse sen estaren presentes as mulleres, excluíndoas, porque o centro de todo o protagonismo era o dos homes, e a historia chegounos desa maneira incompleta, desa maneira inexacta e desa maneira inxusta. As mulleres estiveron esquecidas e silenciadas, polo tanto, ela non foi unha excepción. María Isaura Vázquez, de nome artístico Maruxa Villanueva, naceu en Abarrela, o pobo fronteirizo entre a provincia de Ourense e Lugo, en 1906. Aprendeu a cantar coa súa nai de cativa, e desde ese momento a música vai marcar o resto da súa vida. Comezara moi nova na aldea de onde procedía, dando aulas, porque a súa nai era mestra que non exercía, ela durante un ano deu clases, e despois, bueno, pois pasaríalle o que lle pasou a moitas mulleres que decidiron buscar unha vida mellor e decidiron emigrar. En 1936 xa era unha cantante de éxito entre a colectividade galega de Bos Aires. Canta en radios e comeza a ser coñecida como a Raíña do Alalá. Neses anos coñece o dramaturgo estradense Daniel Varela Buxán. A súa nai ensináralle o canto
E iso despois, esa actividade despois tamén, bueno, brillou con esa actividade despois en Buenos Aires. Primeiro deuse a coñecer na colectividade galega, e despois xa entrou no teatro, co que sería o seu home da estrada, Daniel Varela Buxán, formaron unha compañía de teatro que levaba o seu nome, Maruxa Villanueva, e, bueno, representaban as obras de Daniel Varela Buxán, representaron Os vellos non deben de enamorarse en 1941, e case todas as obras levaronas polas colectividades, estiveron en Buenos Aires e estiveron tamén en Montevideo. Ela colaborou tamén con ese grupo de xentes exiliadas, non emigradas, exiliadas que chegaron a Buenos Aires e que organizaban actividades a prol da República. Estou-me a referir, por exemplo, pois a Seoane ou a súa muller Elvira Fernández, porque sempre que se cita os exiliados sempre aparecen os nomes dos homes, pero non das súas compañeiras. E estou-me a referir tamén a unha coruñesa moi importante, que tamén traballou moito no teatro, Amparo Albajar, e estou-me a referir, por suposto, a Castelao e a Virxinia Pereira, a Antonio Baltar e a Mireia Dieste. Con ese grupo, como digo, colaborou moito a prol da República. Após un primeiro intento de voltar a Galiza en 1949, frustrado pola dureza da censura franquista que a impide desenvolverse como actriz, retorna definitivamente en 1962. Agustín Sixto Seco, presidente do Padroado Rosalía de Castro, designa para atender a Casa Museo e a partir de 1974 establece alí a súa residencia. E despois á volta, pois estivo aquí centrada nesta casa, termando desta casa, traballando pola súa rehabilitación e, como digo sempre, coa idea de Rosalía na súa mente, a que admiraba moitísimo. Segundo ela conta na biografía que lle fixeron Aurora López Andes Pociña, foi Sixto Seco que na convidou cando chegou naquel tempo que viñera de volta a Galicia, que na convidou a ser a guía, non? A receptora de visitantes nesta casa. E ao pouco, non sei en que ano, instalouse neste anexo do edificio. De feito, hai aquí unha placa que o lembra, que nesta casa viviu a excepcional coidadora da Casa Museo, que foi Maruxa Villanueva. Nestas dependencias, no piso superior, aquí abaixo, agora é o arquivo da Fundación, e aquí abaixo son as oficinas da Fundación, non? Porque ela tivo tamén importancia nas cousas administrativas na adquisición desta... Sí, na adquisición desta zona, desta finca, que incluía que era un chalé onde está este edificio que é o Centro de Estudos Rosalianos. Pois aí tamén foi ela un pouco a que axilizou as cousas para que se fixera. O sea que tiñe moita iniciativa, porque diz que o fixo mesmo ela pola súa conta. Sin falar con Sisto ni nada, lá ela... Sí. Era unha muller que viñera da Argentina, ali estaba de actriz, e xa xubilada veu para aquí, e, bueno, empleou aquí o Dr. Sixto Seco. Ela sempre lle dou ese carácter de actriz aquí ao frente da casa, viñan as visitas, entonces ela recitaballe, cantaballe, tiña unha voz moi bonita, de feito, fixe un disco. Adiós ríos, adiós fonte, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. A parte tiña as relacións institucionais, tamén estaba ela presente, porque o Dr. Sisto quería que ela estivese presente con autoridades, con embaixadas de outro sitio. Ela estaba presente, era unha autoridade
aunque o seu cometido era este, era unha personalidade. Eu, claro, dela destaco que foi a cara visible desta casa durante moitos anos. O visitante que chegaba atopaba a ela como a guía desta casa, era o rostro desta casa. Ignorabas que detrás desa mulleriña que recitaba de memoria os poemas de Rosalía de Castro e que sabía tantas cousas da Rosalía, pois estaba detrás unha emigrante, unha actriz e incluso unha cantante. Co tempo fómolo averiguando, fómolo sabendo e tamén encaixando as pezas para tratar de representar o puzzle humano que representaba Maruxa Villanueva. Gustaba a súa forma de relacionarse ca xente. Ela sentíase como a dona da casa de Rosalía. Ela era Rosalía, porque aquel amor que ela tiña por esa figura, pois era extraordinario. Este foi o día seguinte da súa morte. Un acto que lle fixemos aquí de homenaxe, e eu estou recitando un poema dela. Este é o Juan Naya, para descanse, que era o albacea de Dona Gala, a última filla de Rosalía, presidente do centro de Argentina, está ela ali. Esta era unha actriz argentina, esta é unha servidora. Maruxa Villanueva encheu de vida e mellorou a Casa Museo de Rosalía, construindo un proxecto didáctico e museístico fundamental para a continuidade desta institución. Cando fixemos unha remodelación do discurso museolóxico e museográfico desta casa, dedicamos esta sala na que estamos precisamente a contar un pouco a historia, porque creemos que a historia desta casa é tamén un pouco parte da historia contemporánea de Galicia. En este espazo, nesta sala, dedicada á historia da casa, reservamos tamén parte do discurso dedicado a Maruxa Villanueva como unha figura capital na historia desta casa. Estamos precisamente vendo unha das súas imaxes aquí explicando a casa, e un obxecto fundamental que nós incorporamos ao discurso desta casa, que é o pano con que ela representou Os vellos non deben de enamorarse en Buenos Aires, e que lle deixou a fundación, e que hoxe exhibimos con orgullo por múltiples motivos, non só porque vincula a Castelao con Rosalía de Castro, senón porque tamén representa o que hai detrás tamén de Maruxa Villanueva, que é o mundo da emigración e o mundo do teatro. Dous aspectos que conectan moi ben a figura de Maruxa con Rosalía de Castro. Rosalía de Castro tamén foi actriz, como a Maruxa Villanueva, nos seus anos mozos, de solteira e tamén de casada. Eso forma parte da súa biografía para mí máis interesante. A Rosalía actriz, e a Rosalía retratou o mundo da emigración que viviu Maruxa Villanueva. O tempo pasou rápido, a centela tal vez máis lentamente o espacio inmenso atraveso ao caer, que eles, os anos, para min correron en batallas rudas, mais correron por fin e o día chega. Conocía perfectamente a vida e a obra de Rosalía. O que pasa que o trato ca xente era máis ben a nivel humano, no? Da Rosalía da casa, Rosalía nai, Rosalía filla, máis que a investigación ou estudio sobre a súa obra. Non penso eu que fora unha especialista na obra de Rosalía, ni moito menos investigadora, pero si admiradora hasta o punto de que a anécdota é que pretendía ou quería ser enterrada aquí na casa de Rosalía. Entonces, eu teño aquí unha foto que o demostra. Ela puxíase en contacto co presidente da Xunta daquela, o señor Fraga, para conseguir que enterraran aquí. O presidente contestáballe, dáballe largas e tal. Bueno, morreu e non foi enterrada aquí, lóxicamente que non. Maruxa Villanueva é filla da emigración
E a emigración tivo un impacto extraordinario na obra de Rosalía Castro e tamén na casa de Rosalía, porque grazas á emigración foi recuperándose esta casa e a emigración estivo detrás de todos os proxectos de renovación que houve. Polo tanto, como muller, como actriz e como muller actriz emigrante, Maruxa Villanueva encaixa desde logo no discurso da historia desta casa. A vida desta cantante, actriz e galeguista ficou unida para sempre á figura da súa amada Rosalía. Na Casa Museo está unha parte moi importante do seu legado e para moitas das persoas que durante anos a visitaron, aquela muller que recitaba e cantaba ficará sempre na súa memoria. A voz de Maruxa Villanueva enmudeceu para sempre un 24 de novembro de 1998 en Santiago de Compostela. Tiña 92 anos e deixaba atrás unha trayectoria que merece ser lembrada. Padrón Santa María les trove. Adiós. Adiós.